¿Sabía usted que Ourense tiene el parque automovilístico más antiguo de España con 18,2 años de media? ¿Por qué debemos cambiar el coche si 1 de cada 3 habitantes de esta provincia es pensionista? ¿Para ir a 200 por hora de Seixalbo a Castro de Beiro? ¿Piensan los fabricantes en los mayores cuando diseñan nuevos automóviles? ¿Hay edadismo en la carretera? ¿Somos pacientes cuando vamos detrás de un automóvil manejado por un mayor? ¿Debería haber un límite de edad para conducir? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas en 15 segundos arrancan Portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2563 de En Portada, un espacio que aborda la actualidad ourensana y el mundo bajo la mirada, bajo el prisma de nuestros contertulios. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de la región, cuyo titular principal dice así: el 78% de testamentos vitales de ourensanos piden aplicar eutanasia. Las mujeres son mayoría entre las personas que dejan todo dispuesto para sus momentos finales, cuya cifra se ha duplicado el último año hasta superar el medio millar. Otra noticia señala que el gobierno eximirá del IVA a pequeños autónomos, una de las condiciones planteadas por Junts para aprobar el decreto anticrisis. Ya en el interior, el diario recoge que la Vía de la Plata es la única ruta del camino que cae en 10 años. Por su parte, Chelo Montero, una de las vecinas impulsoras de la movilización del lunes, señala: todo Ourense debía tomar nota de la protesta de O Couto. El periódico también revela que los coches ourensanos son los más viejos de España, con 18,2 años de media. Para analizar este y otros asuntos contamos hoy en nuestro programa con el politólogo y profesor de la UVigo, David Alvarado. Benvido, David. Grazas, Xaime, bo día. Tamén contamos con el economista y colaborador de la región, Luis Carlos de la Peña. Benvido, Luis Carlos. Bo día, Xaime. Y tamén contamos con el periodista y articulista de la región, Lalo Pavón. Benvido, Lalo. Bo día, Xaime. Sin más demora, arrancamos con el primer tema del día. Los coches de Ourense son mayores, longevos, como sus gentes. Es una explicación sociológica que el mercado debería comprender, estudiar y atender. En concreto, nuestros automóviles, los que antiguamente ponían OR en la matrícula, los cuales todavía pueden verse a veces subiendo a Castadón o bajando el Cumial, tienen 18,2 años de media, los más vetustos del país. La pregunta que traslado a nuestros contertulios es la siguiente: ¿por qué debemos cambiar de coche en una provincia con un 33% de pensionistas que aún encima tienen las prestaciones más bajas? Para ir a 200 por hora entre Seixalbo y Castro de Beiro, ¿piensan los fabricantes en los mayores? Quizá en vez de ofrecernos un coche caro, silencioso y no contaminante, lo que necesitamos es un coche que nos haga compañía cuando nos quedamos solos, que nos recuerde cuándo debemos tomar el cintrón y dónde está la próxima farmacia, y sobre todo que aporte prestaciones tecnológicas que ayuden a mejorar la pérdida visual, auditiva y coordinativa que se produce con los años. Es decir, coches adaptados a nuestra realidad. Y ya de paso, coches capaces de sortear las fochancas de la Nacional 120 o la Nacional 540 sin sufrir una fractura de cadera. David Alvarado, los coches más vetustos del país. Estaba pensando cando presentabas o tema e eu estou por riba da media. O meu coche ten aínda un par de anos máis que a media de Ourense. E non sei se ten que ver ca idade, pero mellor ten que ver tamén co pragmatismo da xente destas terras, non? Penso en min e penso, por que vou cambiar o coche? O comprei hai 20 anos, transitou por casi 3 continentes, fagolle unha revisión todos os anos, consume
o razonable, non máis, ten uns niveis de contaminacións baixos, lévame, tráeme, por que vou cambiar de coche? É dicir, máis ben, eu penso que debía ser esa a lógica, e a meirande parte dos ourensán seguramente pensan así, é dicir, por que vou cambiar de coche se funciona, se do punto A ao punto B me leva, se non fago grandes distancias, se o mantemento é razoable? Eu penso que o mellor a lógica vai un pouco por aí. Despois tamén hai outro elemento curioso, e é que a xente non compra coches novos. Eu teño moitos amigos que nos últimos anos teñen cambiado de coche e todos van ao mercado de ocasión. É dicir, é moi raro que vayan a un concesionario, que miren o último modelo ou que miren as prestacións deste coche en detrimento das prestacións do coche de hai 10 anos. É dicir, van ao mercado de ocasión porque pensan que é máis razonable investir menos nun coche que está ben, que ten poucos kilómetros, que lle vai dar unhas prestacións e unhas garantías exactamente iguais que as que lles dá un coche novo. Entón, eu penso que máis alá da cuestión da idade, que seguro que é determinante, tamén está esa cuestión de pragmatismo, non? E da realidade que temos os ourensáns. Eu imagino que nunha gran cidade, en Madrid, onde alguén o mellor para ir a traballar, ida e volta todos os días, pois ten que facer 50 ou 60 kilómetros, pois ten outras necesidades que non temos aquí a xente que vive nesta parte do mundo que se chama Ourense. Luis Carlos. Estou de acordo con todo o que está dicindo David, pero eu creo que tamén hai unha idiosincrasia provincial, non? Creo que no fondo o que late é unha economía da escasez, unha economía rural, unha economía que está acostumbrada a sacar o máximo proveito porque sabe o coste que teñen as cousas, entón pois aprieta as tuercas hasta que xa non aguantan máis, non? Entón, a mí me parece un dato moi negativo, que demostra a postración da sociedade ourensana. Este é un problema que nunca se afronta, nin da política, nin da clase económica, nin da sociedade civil. Estamos acostumbrados a esta decadencia, cómoda decadencia, pensamos que esta é unha práctica dos vellos, pero como di David, es que os xóvenes repiten os modelos que aprenderon dos vellos, non? Entón, insisto, pareceme unha práctica que pode ter relación coas teorías económicas do decrecemento e de fuxir do consumo e de moitas cousas, pero que suxace aí eso, sobre todo o atavismo dunha sociedade rural e a economía da escasez. Desa perspectiva, pois eu creo que isto funciona como un lastre que impide que nos sacudamos e que nos poñamos realmente na vía de alta velocidade. Non podemos pensar que un coche de fai 15 anos ou 20 ou 25 anos me dá as prestacións dun coche actual. Cando ti entras nun coche novo, non dices, joder, isto é un coche, aquel era un carro. Ahora, se non tes esa experiencia, pois crees efectivamente que estás vivindo na edade contemporánea. Non, estamos vivindo polo retrovisor. Este é o problema de Ourense. Lalo. O atavismo, ese é un dos. Despois, esa filosofía dar potencial resistencia numantina, non? Ante unha adversidade que pode vir, que se estende máis alá do coche, é unha filosofía de vida, casi, non? Eu debo confesar que estou nas antípodas dese. Eu que son de aquí, de toda a vida, é que xa estou sendo maior e ahora mismo non sei cuántos coches levo estrenado, pero moitos. E sigo, gústame a tecnoloxía e os avances que proporcionan e tal. Creo, como tú, que a veces o manterse, bueno, nun leve discurrir, non? Pois fai que caigamos nesto. Bueno, válenos o mesmo coche, válenos a mesma chaqueta, válenos a mesma casa, o mesmo ordenador. Pa que imos cambiar se está ben? Hombre, se non probas a cambiar, non sabes cuánto de ben está o que te estás perdendo, non? Pero é certo, e entonces ao final é unha condición de vida, non? É unha tal, somos unha terra que se pasou mal, moi mal, que a xente sufriu para sobrevivir, e logo, cando se supera ese estadio,
pois en algún fondo do cerebro queda un resabio de aquelo que fomos e que tal vez podemos ser outra vez. Entonces sempre queda como unha bala na recámara para facer frente a non se sabe moi ben que, pero e iso opera tamén nos coches, non? Os coches, eu para que o quero, eu para que me sirve, a min váleme ben o que teño. Claro, pero resulta que podría che valer o que comías hai 50 anos e non o faz. Comes outras cousas, non? Porque son da vida diaria. Detrás desa idade tamén ten que haber a xente que coide os coches ou ter vos talleres, porque son coches que duran moito... Bueno, disculpa, Carlos, Xaime, eso sería unha segunda fase do análisis. Algúns casos de xente que mantén coches de hai moitos anos, se botara contas, salle máis caro que un novo. Bueno, retomo todas as vosas ideas que son boas e moi válidas e, bueno, lanzo dúas pistas máis para a reflexión, non? Ata que punto somos unha sociedade que non é dada á ostentación? Teño vivido noutras partes do mundo, sempre o digo, sempre o repito, xa sei que son un pesado, pero noutras partes do mundo a xente gusta de aparentar. A xente, aínda que non teña, é moi dada a vivir por riba das súas posibilidades e, ademais, a exhibilo a todo o mundo. Eu, aquí, en Ourense, percibo que a tendencia é exactamente a contraria. É dicir, a xente ten cartos no banco, non o di, a xente ten unha boa casa. Esa é a outra parte. Non fai ostentación, exactamente. Pois outro día fun a un restaurante e a xente ali comía e bebía e pagaba e tal e cual, e despois saía e tiña un utilitario tamén de hai 20 ou 30 anos. É dicir, nós ao mellor somos unha sociedade non dada a ostentación e unha sociedade que mesmo, pois, non sei se o concepto castigar é moi forte, pero penaliza a ostentación, é dicir, a eses que fan exhibicionismo do que teñen, non? Pois eso, o mellor tamén é outra pista de reflexión. E despois, ademais, é dicir, vivimos tempos moi complicados. Vivimos tempos moi complicados no sentido de que outro debate que existe entre aqueles que se plantexan cambiar de coche é que compro. Compro gasolina, compro diésel, compro híbrido, compro eléctrico e ao final o debate resolvese con, bueno, quédome co que teño, que vai relativamente ben, non me meto en líos, espero uns aniños para ver como vai isto da tecnoloxía, se clarifica que me interesa, que non me interesa, e ao final penso que tamén pode ser un factor que desincentive a compra de vehículos novos. Despois, sí, claro, temos vos mecánicos, temos vos talleres, os prezos son razonables, eles ocúpanse de buscar a peza, de danche alternativas, pois mira, esta vale tanto, e esta vale tanto, e esta vale tanto, non sei que, non sei cuánto, e eu penso que iso tamén axuda, non? Xente na que confiar, xente na que deixar pois o noso coche nas súas mans, que ademais aumenta a súa vida útil e, bueno, as prestacións son razonablemente boas. Hai edadismo na carretera? Somos pacientes cando tenemos unha persona maior delante que sabemos que va máis lenta, que... Hai edadismo e hai sexismo tamén, pero bueno, xa que preguntas polo edadismo, sí, non, claro que sí, porque evidentemente notase moito cando o volante está unha persona maior, non? Menor a velocidade, calquer maniobra é moito máis lenta e torpe, por que non decirlo, e non temos paciencia, claro, porque o coche está ligado á velocidade. Entón, se hai obstáculos a esa velocidade, a ese fluir constante e rápido, pois molesta. Entón, claro que existe eso. Por complementar algo que estaba dicindo David, a mí o que máis me recorda o parque móvil de Ourense é a Cuba. Da escasece, ao final estamos reciclando cousas, o sea, que non creo que sea unha virtude en absoluto, todo o contrario, o que está demostrando son carencias, non? E ti dices, non nos gusta aparentar, non estou de acordo, o sea, había un tipo de ourensán que ahora creo que está desaparecendo, porque xa non o vexo como se veía fai unhas décadas, que o ourensano que aspiraba ao Mercedes. De primeira, pero podía ser de segunda, terceira ou cuarta mano, pero o que quería era que se identificara coa estreliña do Mercedes. E calquer mínimo promotor, calquer emigrante retornado, con 4 tal,
tiña que ter un Mercedes, e esa era a medida do éxito social, non só para él, sino para a sociedade que o rodeaba. Aquí hai un papanatismo tremendo con aquel que sumou 4 cartos. É así. É certo eso que dice Luis Carlos. Non hai por que negar tal, e a xuventude repite sistemáticamente ese modelo dos avós. O empregado da Caixa de Aforros de Ourense, a súa aspiración era primeiro ter un piso e segundo ter un coche a poder ser un Mercedes, evidentemente porque o que marca estatus. Despois non se sabe o que comía, porque iso queda na intimidade. Ahora, cara fora, vamos, o pantalleo en Ourense creo que é unha característica moi propia. Pero aí temos o elemento da emigración, temos o elemento daquel que marchaba fora, sufría, viña e aparentaba, temos o debate entre o rico, o novo rico e o que pretende aparecer que é rico. Eu digo que o que realmente ten non tiña necesidade do Mercedes, tiña necesidade do Mercedes o que se quería facer un oco nunha esfera social, que o mellor estaba por riba da súa esfera de orixe, tal e cual, pero en xeral eu sempre penso que aqueles que teñen non necesitan aparentar nin aquí nin en ningún sitio, e compraban o Mercedes, pero o Mercedes duraballe 20 anos, non o cambiaba cada 2 ou cada 40, ainda os hai. Ou 40, é dicir, sí, compraban o Mercedes, pero xa está, compreino. Ahora, ese pantalleo creo que sí que é propio de Ourense, que se debe a determinadas connotacións que temos comentado na primeira ronda. Pero sí, hai eso e hai edadismo, absolutamente, sí. E non creo que o proxecto dos novos coches vaya pensando no edadismo, sinceramente. Creo que vai pensando en complexizalos tecnolóxicamente aínda máis e facelos máis imposible para xente maior. E logo había, ahora está desaparecendo porque o mercado está cambiando o discurso, pero o de, a hora de mercar un coche, comprar diésel porque o gasóleo era máis barato. Eso é unha verdade a medias, non? Así, e ademais está moi analizada. E entonces o diésel resultaba máis interesante para xente que andaba moitos kilómetros, non? Profesionais ou xente que sin ser profesionais do volante están obligados a tal. Pois sí que tal. Pero decían os expertos que de 20.000 kilómetros anuais para baixo eso non se amortizaba nunca, porque os motores diésel eran máis caros que os de gasolina. Eso non se amortizaba nunca. Bueno, pois moitísima xente que sacaba o coche os domingos para ir á aldea a buscar algo para a semana, para comer durante a semana, andaban 1.000 kilómetros ou 3.000 ao ano, compraban un diésel porque o combustible era máis barato. O coche é máis caro e nunca lograron amortizar a diferencia entre a gasolina e o gasóleo. Pero impoñíase ese discurso. Eu coñecín xente cercana con ese plantexamento de vida. Eu sempre tuve o contrario, non? Eu anduven moito, sin embargo anduven sempre con coches de gasolina. Sempre anduven con coches de gasolina. Bueno, non entendían esa razón que eu explicaba e mantense aínda. Ahora, claro, o mercado, as grandes marcas, Europa penaliza o uso do diésel, decidiu que non se consuma diésel e que se consuma gasolina, e entonces estás invertindo a tendencia. Pero había un montón de xente que compraba coches diésel porque o gasóleo era máis barato, non por outra razón. As demais estaban en contra, as demais razóns para ter coche estaban en contra, porque o coche é caro. O coche costa cartos, o seguro costa cartos, o garaxe costa cartos, o sea, un coche caro. Todo está, en teoría, desde a perspectiva económica, todo está en contra de que teñas coche, salvo algunhas razóns moi concretas. En estes tempos xa non che digo nada. Claro, pero tú comprabas o coche pensando, o sea, que un coche diésel porque o gasóleo era máis barato. Claro, para sortear as fochancas da Nacional 540, que é mellor, o gasóleo ou a gasolina? Quedarse na casa. Quedarse na casa. Sí. Bueno, hoxe hai que ser valente para ir a gasolineira, para ir á estación de servicio, e que as pensións que temos os ourensáns, moito máis valente tamén. Sí, pero iso é unha E os precios dos coches... Unha aparente contradicción, porque decía o Luis Carlos, me parece que era, non sei se, bueno, non sei, hai moito novo banco.
en índice de depósitos non somos os últimos como nos coches, como no parque automobilístico. Invírtese totalmente a estadística. Claro. Ese é un debate moi interesante para outro capítulo. Claro. Un debate moi interesante para outro capítulo. Vou facer un pequeno cambio de rasante a raíz dunha das informacións que publicaba o periódico, a ver que vos parece esta situación. A Vía da Plata, que a vía que pasa pola nosa cidade, vai cara abaixo, é a única rota do Camiño de Santiago que perde peregrinos nos últimos 10 anos, e despois hai un contraste tremendo co camiño, co portugués Costa, unha cousa realmente tremenda. En 2015, o camiño portugués Costa tiña pouco máis de 1.500 peregrinos, hoxe ten casi 90.000, e pola contra o noso, a Vía da Plata, perdeu 385 baixando do umbral dos 9.000. Non sei que explicación pode haber aí, Alvarado, non sei se se che ocurre algunha. Bueno, a explicación é que non estamos facendo as cousas como as temos que facer, mentres outros sí son conscientes da importancia de ter un camiño funcional que atraia, pois, turistas, que atraia capital, que atraia dinamismo. Nós, pois, estamos aí, como sempre, botando balóns fora, mirando a ver quen ten a culpa e, ao final, pois, non facemos nada. É dicir, somos unha cidade termal sin termas, pois é un pouco a lógica, non? Pois temos un Camiño da Plata que o mellor pensamos que se nutre só, que o mellor pensamos que se publicita só, que o mellor pensamos que se dota de servizos só, que o mellor pensamos que con ocuparme do que pasa dentro dos límites do meu concello sin avanzar cara a unha coordinación máis intermunicipal ou máis de longo percorrido, pois ocupándome do meu, pois xa basta. É dicir, o problema é ese, o problema é que non hai políticas, o problema é que hai un discurso, temos, pero ao final non temos nada, non nos ocupamos do que temos, non explotamos os poucos activos que temos, non investimos no que temos, e ao final pois pasa que os que sí toman en serio este tipo de cousas, pois nos pasan pois a longa distancia. Luís. Home, sí, fundamentalmente eu creo que non existe promoción. A Ruta da Plata como Camiño de Santiago é que carece de promoción pública. Eu creo que o condicionante máximo é que atraviesa unas comunidades do noroeste peninsular, donde hai moi pouca población, donde o nivel económico é baixo, donde non existe promoción turística centrada no Camiño de Santiago. Si pensas en Zamora, pois aligas a Semana Santa; si pensas en Salamanca, pois pensas na universidade; si entras en Ourense, pois o que encontras son unhas montañas inmensas donde non vive ninguén, e que non é atractivo atravesar eso. O gran éxito do Camiño portugués pola costa é que, primeiro, está cuidadísimo no tramo portugués, e despois que é un camiño precioso, porque vai bordeando a costa, e todo aquilo, pois, hoxe está moi cuidado, porque hai moita inversión pública e hai moita inversión privada. Cando falamos da Galicia de dúas velocidades, pois isto é así, a Galicia do interior é que está absolutamente abandonada. E a sociedade local, pois, ocurre como os coches, que está acomodada, non deixar pasar o tempo como se non ocurrira nada, como se o resto do mundo pois estivera na mesma situación, non? E non é así. As comunidades dinámicas están promocionando o camiño e levan moito tempo investindo cartos. Aquí a veces ves unha señal, pero está entre silvas, ves que non hai ninguna atención. Chegas ás aldeas onde pode haber un albergue, pero tampouco está señalizado. Non hai cariño sobre nada desto. Entón, pois, outro día había un informe sobre a Ribeira Sacra que falaba un pouco da dicotomía que existe entre o que están promocionando Diputación e Xunta, que era paisaxes e iglesias, e o que demandan os visitantes cando van a Ribeira Sacra, que é contacto coa agua, o sea, baixar ao río, ao Sil ou ao Miño, o viño e comer. Entón, non ten nada que ver o que estamos promocionando institucionalmente e o que demanda tal. E, con respecto ao camiño, podemos decir o mesmo. Primeiro, non se oferta en absoluto a Ruta da Plata. A Xunta
A Ruta da Plata que non existe, a aposta vai por outros camiños a Santiago, e dende a Diputación que lógico é que se fixera un traballo con Zamora, con Salamanca tal, eu descoñezo que exista alguna iniciativa. Lalo. Pois eso, puro abandono. Puro abandono. Eu que vivo no camiño da Ruta da Plata, o sea, por diante da miña casa, pasan os peregrinos. Hai anos había a sensación, a percepción, de que cada vez había máis peregrinos, ibas, parece que notabas, e desde hai un tempo a sensación é a contraria, que cada vez pasa menos xente. Si te posa a alargar a vista un pouco, daste conta que eso que hai é abandono, o sea, non hai a maior actividade de promoción da Ruta da Plata durante anos en Ourense foi a que facía exclusivamente a Asociación de Amigos da Vía da Plata. Uma asociación privada de xente amantes do camiño e que fixeron cousas moi interesantes. Pero teñen o alcance que teñen, non teñen capacidade para cambiar nada, para facer nada. E ademais, pois, os promotores e os que manteñen eso estánse facendo maiores. Claro. E, claro, si aparte deso é o páramo, o resultado é eso. Hoxe, atraer xente, cualquier tipo de actividade que teñas, para mantela e para alimentala, hai que traballar. Hai que ayornar o entorno. Si non, estás perdido. E iso é o que lle sucede, e entre outras cousas, e en outros ámbitos pasa o mesmo, non é si fora solo o Camiño da Plata, pero noutros lados poderíamos aplicar o discurso casi idéntico, cambiando nomes e conceptos, podíamos aplicar. E é imposible. E é unha pena porque, claro, o Camiño francés vai solo. Por razóns históricas, por razóns, en fin, evidentes, vai solo. O camiño que mencionades, o da costa, eu que a veces estou en Porriño, na rúa peatonal, tomas un café pola mañá e aquilo é unha procesión, pero unha procesión auténtica. Claro, despois cando ves as estatísticas e dices 90.000 persoas, pois claro que pasarán 90.000 persoas porque aquilo é unha cousa espectacular. E aquí non hai nada, ninguna iniciativa, nin señalización, nin... Os camiños están salvaxes, o sea, as zonas por as que hai que pasar están salvaxes. Donde choveu moito hai regos que son difíciles de pasar, en fin, eu fixen varias etapas, xa hai anos. Hai que terlle cariño á cousa para ir. Moita fe, sí. Claro, pero os que xa non andamos, os que facemos por outras razóns, pois caemos a terceira etapa. É moi boa planificación, porque mellor non atopan nin onde comer. Ou vas en temporada que resulta que pechan 3 ou 4 meses en inverno, ou claro. É que faltan servicios completamente, está desatendido. Unha pequena apunte, quedan 2 minutos, a ver se me podedes resumir unha pequena pregunta. Sorprendeu-vos a mobilización do LUMS no Couto? A min sorprendeume que tardara tanto a veciñanza en mobilizarse, a verdade. A movilización en sí non me sorprendeu, sí me sorprendeu pois a capacidade de resistencia que ten Ourense diante de a sucesión de afrendas deste alcalde que cada día se me parece máis a Trump, non? Ese señor que ganou a guerra, pero, bueno, millor non, que está negociando, pero resulta que non está negociando, a min, pois, jácome dicir que a sucesión de excusas que nos adica estes últimos días parece ser moito a Trump, e xa che digo, que me sorprendeu é que a veciñanza tardara tanto en cabrearse e en sair á rúa para manifestar o seu descontento. Luis Carlos. Hombre, me sorprender non, pero bueno, si demuestra que lógicamente ante unha situación que che deixan empantanada unha obra na túa rúa coas afectacións que ten a todo o mundo, pois é unha resposta. Ahora, eu non tiraría consecuencias políticas de isto. Creo que a Xacome non lle ten ningún
ningún coste, porque a oposición é incapaz de explicar o que realmente ocurre. E cando ocurre o que ocurriu neste caso, que unha empresa insolvente que non pode seguir coas obras, cos encargos que ten, sabendo ademais como paga a administración, non esta, calquera administración, pois o problema está na adxudicación que se produxo a esa empresa no seu momento, pero a oposición é incapaz de dirixir aí o foco de atención. Por lo tanto, Xacome flota como un corcho. Lalo. Non sei que dicir. Eu que sei. Que se manifesten os da Avenida de Portugal. Pois casi temos que celebralo, non? Porque aquí non se manifesta nin o tato, pero por nada. Razóns ten habido para que houvese un estallido social. Todos estamos máis ou menos cómodos, parece ser. Hombre, a veces na tertulia do bar, pois sí que hai algún descontento, pero para pasar 5 minutos antes de ir a xantar ou a cenar. Do resto, a min o que me asombra é que os veciños da Avenida de Portugal tardaran 8 meses en sair á rúa. Eso sí que me asusta. E digo, como somos capaces de convivir con eso, xente que se xoga ademais os seus diñeiros? Porque o alcalde non se xoga nada. Yo decía Luis Carlos, o de seguir aí, teno máis ou menos conseguido, cobrar ben, seguramente demais. Bueno, a él non lleva aí nada no tema este. Pero os veciños sí, os negocios sí, que están palmando do seu traballo diario. Bueno, tardamos 8 meses en reaccionar, é porque trascendeu que a empresa se foi. Se a empresa non se vai, e se houbera dedicado a estar facendo outra obra, porque esa xa ten ganada facendo outra obra, houbéramos aguantado outro ano máis. Pois con esta reflexión de Lalo Pavón pechamos os En Portada. Non esquezan que poden seguir minuto a minuto que ocorre na nosa provincia, na nosa cidade, no mundo, na web de La Región, laregion.es. Agárdolles aquí mañán ás 11:30 horas. Moitas grazas por seguirnos.